Eu traio unha cousa rápida, que se a despacho agora xa quedo feliz. E logo xa... quere despachar, é moi rápida. Sí, é bastante rápida. Vale, é bastante rápida. No, porque eu quería falar dos mercados invisibles. Entre eles o mercado negro, por exemplo, das cousas de segunda man. E o que trouxe é unha serie de ideas de mercados somerxidos, que algúns existen, outros inventei no seu, como sempre, teño que añadir cousas, porque se non aporto miña dosis de creatividade non estou tranquilo. Entón, eu trouxen como mercados de obxetos, cousas susceptibles a poder crear empresa con eles. Con empresa non me digo a crear empresa, senón que ti podes facer negocio de alguna forma. E, por exemplo... Nos falamos de moi ben, a xente antisistema, anticapitalista, non sei cuánto, No. Como hacer negocio No, pero como hacer negocio... Con las ilusiones. Co teu propio corpo. Si chamase prostitución é un negocio moi antigo. No, por exemplo, sabedes que hai xente que consume... Vale, a ver, como dicir isto? Hai xente que consume o cheiro dos peidos. Sí. Entonces, sí. eu quero propoñer, pois, almacenar peidos en botes como quen fai marmelo na súa casa, sabes? E clasificalos por... E quen che di que hai algo? Xa hai, o mellor. No, porque logo abres que se consume, claro, o peido se consume. Pero tú como o cheiro. Almacenas. Como almacenas un peido nun bote? Pois, non sei, habrá métodos. O sea, se botas o peido ao lado do bote, acercas o bote ao... Estou imaginando estas dúas cabezas pensando a ver se bueno, coloco que eu teño bote... escoitado cousas peores. Bueno, o caso... Xente que con uñas, roupa interior usada... Sí, tamén, a eso vou despois. Claro. Pero eu faría como etiquetas dos botes no que poñería peidos e os clasificaría según o que comín antes. Ai, me encanta. Porque cheiran distinto, non? O peido, pois, despois do cocido. Peido despois de Fabas dunha de mariscada. Peido despois de meterme unhas ostras de non sei que. Calmesano. Peido despois de tomar un almesano. E etiquetas como o bote, pois este é o peido, o cheiro despois de tomar un almesano. Foi o que saíu. Sabes o peor de todo? Que ese negocio funcionaría. Funcionaría. Ese é o peor de todo. Claro. Habría xente que pagaría por ulir peidos. Claro, pois eu... Claro que hai. E é un produto de non te está refugallo, dicindo en supuesto, realmente. Isto existe de verdad. Sí, é un refugallo do corpo, é un produto de segunda man, realmente, non? Sí, se pensa así. Se aproveita o metano das vacas para facer enerxía, pois por que non? Por exemplo, outro produto de segunda man do corpo, as vaguas. Que romántico, as ¿no? vaguas. Almacenar vaguas tamén en botes e vendelas, dependendo de... abrindo grifo, pechando botes. Que diría esa persona que eso non porque non sei se sabedes que teñen un sabor particular, depende, sí. se son tristes, se son alegres. Saladas, que de que? Si tú tomaches lágrimas, sí, e de outras persoas seguro. Tamén. A miña mítica de que abrazas a unha persona cando está chorando, o que sea. Sí. Pero non lle paso a lingua. Ademais as vaguas, non o descartes como unha práctica sexual posible. Tamén, e non só práctica, espero que se sean de alegría. Pero que tamén son boas para a saúde porque eliminan toxinas. Sí. E tamén limpian. Elimina toxinas de can está botando fora. E tamén limpian o ollo. Entón ti podes, por exemplo, hai xente que ten problemas cos lacrimais e segrega poucas lágrimas, pois podes usar de outras persoas. Mira, moi interesante, en vez de comprarte un suero fisiológico, pois coméntalle a un amigo que che deixe unhas cuantas lágrimas. E tamén pode matar algunha bacteria, por exemplo. Que máis negocios turbios traes? Bueno, o que sí que existe, está constatado o tema do mercado negro do pelo, do vello. Claro. Ese sí que existe e se vende moito e se consume. Doa moito, aí sí tamén, que se doa. Tamén se doa. Efectivamente. Eu a ver se aguanto, Teño o meu propósito de aguantar co pelo largo hasta poder donalo, que agora aumentaron os centímetros. Son moitísimos xa. Hai máis exixencias. Creo que, fora bromas, creo que aumentaron 8 centímetros, que parece unha tontería, pero 8 centímetros... Eu non podo xa. Eu iba a doar a miña... Bueno, para só as persoas que nos escoitan... É unha oportunidade de negocio que xa non podo usar. Vede a carátula do programa e xa Pero bueno, tes uns pelos de barbas, Ai, de barba podo quitar, claro, aí sí. Claro. Pero creo que non se vende igual. É máis cotiza máis o de arriba. Sí, ¿no? Sí. Ten sentido. É o que máis cotiza. Máis que o da barba, máis que os de abaixo de todo, estas cousas. Bueno, a ver... Que máis? Mercado negro de estrelas do ceo. Bueno. Se venden. Sí, é unha estafa total, pero é unha estafa total. E logo, o último, que é moi galega, moi de aquí, moi da zona, é o mercado negro do aguardiente. Non me quero meter aí por si nos reventan o programa, a ver se vai haber alguén que se... Alguén do Ourense enfadado. Sí, non quero comentar nada máis. Mercado negro de aguardiente, sí. Non sei se tedes Non podes lanzar a bomba e pechar a porta. Eu pecho a porta rapidamente, que non quero que tiren o programa. Eu confeso que cando era pequeno fomos comprar aguardente de contrabando desa que falas e o señor moi amablemente me invitou a probarlo. Con que? 10 anos. Con 10 anos, sí.
meus avós diron o visto bo. Claro, porque... En Italia aos pequechos danlle É tradición. un divino a comida. No, e o de untar o biberón no aguardiente. Ai, por Dios. A ver se che dan as enxivias. E iso facían antes as nosas abuelas, eso castetinas dos facía, viveros, sí. así, Claro. fora bromas. Claro, e logo tolerabas máis. Logo tolerabas máis. Logo chegabas á adolescencia e dicías, joder, non sube nada. Como aguanto el Jack Daniels? No, e era porque te daban biberóns de aguardiente pero pequeño. mira, a aguardiente de antes é a aloe vera de hoxe en día. Sí. Ai, sí. Antes utilizábase para frejas, járjaras, para facer Sí, absolutamente todo, emplastes, e agora aloe vera. Para operacións. Tamén, para emborrachar, para anestesiar e para desinfectar. Para desinfectar, sí. Facía doble función, sí, señor. Ejército.